Comezamos esta sesión do Pleno. O Pleno de Ribeira aprobou a proposta de organización do novo goberno con 7 dedicacións exclusivas que acordaron conxelar ao longo de toda a legislatura. O alcalde e os voceiros do PBBI e o PSOE, socios de goberno do BNG, defenderon a súa proposta ante o que cualifican de falsidades por parte do PP, único grupo da oposición, que acusou o actual goberno de ser o máis caro da historia de Ribeira. As cifras están aquí. Están aquí as cifras porque mentras este equipo de goberno fai 4 anos, presentaba un montante de 147.909,75, o actual equipo de goberno costalles aos ribeirenses 272.000 euros. Unha proposta que no seu momento, aqueles 147.000 euros, era criticada polos grupos naquele entonces, parecíanlle moitos concelleiros, parecíanlle moitos cartos. O señor Mariño decía ao señor alcalde que xa lle poden rendir esos dous concejales con 33.000 euros. Pois, señor Mariño, xa lle poden cundir tamén a vostedes os 7 concelleiros que lle van a costar a Ribeira un pastón, esos 200, casi 50.000 euros, e que van a conformar o goberno máis caro da historia de Ribeira. Lonxe disto, o rexedor aclarou que a proposta de dedicacións supón únicamente unha suba de 23.000 euros anuais con respecto aos seus antecesores. Explicou que o PP toma como base para calcular a diferenza os soldos aprobados en 2019 e non os dos últimos anos, coa única intención de embarrar e mentir á cidadanía. Son 23.000 euros máis o que van a cobrar 11 concelleiros fronte a 9 que tiña o seu goberno. Pero que, ademais de falsear as cifras, porque realmente este goberno vai a salir aos ribeirenses en 272.000 euros e non, como di vostede, o seu goberno, o goberno do Partido Popular anterior, valíalles a todos os ribeirenses 250.000 euros. Polo tanto, xa ven que son pouco máis de 22.000 euros o que lle vai a costar un goberno tamén máis grande e de máis xente traballando para os veciños e veciñas de Ribeira. Durante a sesión aprobouse tamén a periodicidade dos plenos, que seguirá sendo mensual, e as asignacións por asistencia, que ascende a 120 euros. Os membros da Xunta de Voceiros e da Xunta do Goberno Local percibirán 60 euros por sesión. Tamén saiu adiante por unanimidade a proposta de persoal eventual para os postos de secretario de Alcaldía e responsable de comunicación.